Dominga, xa pasaron 4 meses e isto parece un campo de guerra, me caches na mar. Como preparades? Como tedes inda folgo para facer estas cousas tan chulas de Navidad? A ver, eu creo que levamos 35 anos xa loitando. Sí. 35 para 40, porque eu teño recortes de prensa que xa pasa dos 35 anos. Creo que xa estamos eu creo que a nosa vida sempre foi nadar contra a corriente. E seguimos nadando contra a corriente, o que pasa é que este xa nos está afogando, porque eu teño 70 anos e non teño xa anos para poder seguir nadando. Levas vivindo toda a vida aquí. A ver, eu estuve en fora por traballo, pero tanto fines de semana como vacacións como todo, é a miña casa que ardeu, que está aí para ver. E despois já me jubilou, viñámonos para aquí. Estábamos vivindo aquí, xa haberá 15 anos ou 16 anos estábamos vivindo aquí habitualmente. Que era a nosa vivienda habitual. E seguíamos loitando. E agora está, pois, das cinzas, do que sacamos das cinzas, estamos invitando aos conselleiros. Vamos a esa invitación, a esa mesa tan bonita que tedes aí preparada, que... Estamos invitando aos conselleiros á cena de Navidad, porque as illas que temos, a mesa que temos, o que nos quedou, E iso que vedes a beber? Tizóns? No, é que estas están cheas. Sí. Ben ves afumadas e todo, porque estas ainda se salvaron, que estaban nunha boca do... Mira como a parte da cristalería está aí tamén. Ai, Dios mío. Parte da cristalería, mira os vasos, un vaso de barro. O que queredes é un fogar para esta mesa, para este árbol que sacastes do monte ya arranxado, lo poñedelo colorido. Queremos que haxan árboles e queremos que nos teñan unha casa para esta mesa. É o que estamos pedindo, unha casa para esta mesa. E ademais tamén queredes e seguides pedindo unha carretera para chegar, non? O principal é a carretera para poder desescombrar, porque sin carretera non podemos facer nada. E bueno, é gracias ao Enrique que nos fixo tamén o paso de emergencia, senón aquí quedábamos. Pero agora non se pode pasar, non? Me dixeron a min, eu viña polos chelos, non entrei por aí, dicen que non pasan turismos, que se afundiu un pouquichiño. Non sei se pasa, eu paso sempre co coche que teño, é vello, un Vitara deses vellos, pero vai andando. Ya o que hai, parte das cucharas, isto era meu, isto era desa casa. Que quedou a cubertería, dúas cuberterías, dúas vajillas, e as fuentes, e esta tamén é. Esta tamén era. Mira, está aí a parte da cristalería que caiu encima dela, velateise aí. Esa tamén era de aí. E aquel termo, ainda se salvou algo. Sí. Vamos ir para o faladoiro porque cando tiña que chover non choveu e agora chove. E a tetera. Mi madre, isto era todo da túa casiña. Ese é todo de ela. É o que queda. Pero ainda vos queda ánimo, ainda vos queda vecindade. Seguimos loitando. Seguides loitando. Porque non queremos... A ver, este pueblo é demasiado bonito para deixalo así. O problema o máis grave é os castaños. Bueno, as casas xa principalmente, pero os castaños que non se van, eso non se recuperan porque son... A maioría eran centenarios, de 100 para baixo había pouco, pero había os milenarios de 500 anos, de 400, todos de 100 para arriba. E ainda tiñais ademais unha ruta, todos identificados, todos numerados. Había varias rutas. A do trigo, que era donde... Pero aí xa non queda nada, non, desas rutas? A ver, as rutas... Queda o queimado. Vese ben, non? Ahora veise ben todo. Ahora sí que se ven os paredóis, porque esa ruta máis que nada era para enseñar as bouzas que fixen os nosos antepasados. A ver, para facer aquelas bouzas, a quitar a terra facían paredos, así, paredes así, para poder sembrar o trigo.
E máis que íbanse coballos, que facían coballos para cobijarse cando che chovía. Que son coballos? A ver, de parede, poñían loixa por arriba, se chovía, refugiaban neles. O sea, facían todo para os pastores e para todo. Para sellar todo aquilo, a ruta do Val, era unha ruta, pero máis que bonita, ver como os nosos antepasados, sin estudios de ingeniería, como mellor ven os ingenieros, agora non son capaces de sacar a auga como sacaran eles entre penas, así por pena. E despois que había o río que ven de... Donde ven aquel río, Luisa? O de arriba, o de Rodileira. Non, o de Rodileira, o Leira ven de Rodileira, o seguinte da Cireixal, o que ven da Cireixal, xa non me acordo como lle chaman ese, o do Galigoto, ou algo así. Bueno, aquel río chega a un punto que aparece e desaparece como a Guadiana. Tú veis lo que ven ali o río, e que non o ves, e máis abaixo ves o río outra vez. Desaparece como, que andan falando do Guadiana. Non fai falta ir ver o Guadiana, que ven aquí a San Vicente Viano. Agora non sei como está eso, porque cheguei hasta aí máis adiante, chamo yo Pousadoiro, e non fun capaz de seguir máis adiante. Porque, bueno, estades ben as persoas de aquí, e o que hai que contar, as casas costa moito, como dices tú, a túa, o que queda da casa está aí, e si é tristura. Non, que ainda está aí, para ver, ainda está a casa que non lle quitamos, só os tenedores que facían falta para poñer a mesa por os conselleiros, a ver se nos ten a amabilidade de vir cenar con... E se chove moito millor, porque comproben no estado en que nos deixaron pola súa incompetencia. Para min, eso, baixo o meu punto de vista, é unha negligencia moi grande. Isto é que non sei nin como catalogar isto, porque sínteste chamas, aquí que non iba a vir axuda encima, perimetrado, zona de non incendio, estaba ardendo, así que non sabes, entonces, que vexan, que non estén sentados no sofá, porque sentados no sofá pasou todo o que pasou. Que se veñan aquí e que vexen as consecuencias do seu non traballo. É o que penso eu, non quero dicir que sea. Claro, pois para eso te estamos preguntando a ti. Pois que pasedes unhas boas festas, co que tedes, que fagades o que poidades, e que, bueno, que sigades estando unidos aos veciños e entre todos o que poidades reconstruir. Moitas gracias. Gracias a ti por visitarnos. Esto nos quedó de que tenía desde... E aí que a todos lle poñedes que coman carbón,